Estamos no centro Pontevella. Acabamos de desvelar quen vai ser a autora da revista, da portada, do número 17. Estamos en plena festa, celebrando que o amor é moi grande e que está a punto de chegar o día dos namorados. Así que aquí estamos, a xente do redor, apoiando no centro Pontevella a toda esta xente namorada. Marcos, querido, aquí volvemos a estar a xente do redor, sempre acompañándovos na Pontevella. Bueno, sempre encantados, encantadísimos de que esteades aquí compartindo o vosso traballo con este ambiente tan agarimoso, tan fermoso. O sea que para nós, como sabedes, é unha honra que esteades aquí e que compartades con nós estes intres tan fermosos. Bueno, deixáchenos este espacio maravilloso para abrirse a boca, coa nosa portada, Belino. Por fin sabemos quen é. Permíteme un momento. Voume a sacar o sombreiro. Moi ben. Primeiro para felicitar a Marcos por o acollemento que temos aquí. Sempre, grazas. Un sitio espectacular, apegado ao Carrabouxo, que estuveramos aquí na inauguración, tamén facendo unha festa. E en segundo lugar, pois, namorados. Eu sei que Marcos é un home namorado da vida, namorado da familia, namorado do traballo, e eu tamén. Entón, desde aquí, versos para namorar, quero mandarlle un pico inmenso de amor a toda a xente do redor que nos sigue, a todo Ourense, e, como non, a toda a xente do centro comercial Pontevella, que sempre nos acolle. Paréceche ben, Marina? Paréceme fantástico, pero non me vou sin antes preguntarlle a Marcos, que dirías ti que é o amor, Marcos? Vale, é unha pregunta complicada, Marina? Sí que o é. A ver, por empezar polo máis próximo, para min eu teño amor por Abelino, porque vexo por a persoa que por o que axuda a que a xente, pois eso, nos atopemos todos en armonía e en xente que crea esa tan boa onda. Eu por esa xente sinto admiración e sinto amor. E despois, como dicía Abelino, pois na miña vida neste sintre, pois teño dúas nenas que sí que son o amor da miña vida, pequeniñas, que teñen 21 meses. Que ricas. Entón este sintre, Pois entón, é algo moi fermoso. Entón estás plenamente enamorado, Marcos, porque é o amor que dura eternamente. Parabéns, moitas grazas. Juan, ti sabes moito de amor, porque todo o que escribes leva esa esencia. Que dicimos que é o amor? O amor é algo consustancial á natureza humana. Eu creo que é un dos motores que nos move e ademais é un motor que ten que ser un motor sin fin, porque o día que evidentemente ese tipo de sensacións, ese tipo de sentimentos desaparezan, eu creo que o papel do home é bastante pobre, cando menos, como para facer aquí. Maravilloso, gracias, compañeiro. Sí. A importancia do amor, Rosendo, nos adiantámonos xa unha semana. Por suposto que sí, sempre hai que adiantarse, como aquela táctica de Menotti en fútbol, hai que anticiparse, pois nos anticipamos o amor, que é o máis precioso que temos en esta vida. Tantas veces cantado na poesía, verdad? Sempre apelando ao amor en cada canción, en cada poesía. E ora é porque teño que irme, pero tamén che dicía, vou deixalo para outra ocasión. Tiña a poesía de Celso Emilio Ferreiro Moraiva. Oh, que maravillosa. Pois lerárnola no seu día. Gracias, Rosendo. Gracias por acompañarnos. Gracias.
sensación magnífica y mágica que nos aborda en cualquier momento, como la gota de lluvia, como la raíz de un árbol, como una hoja seca, como unos espejuelos que te pones para ver mejor. El amor es una esencia vital que amanece y anochece en todo, cualquier momento y en cualquier lugar. Fantástico, pero qué pedazo de poetas tenemos a la gente alrededor. Esto es, además fluyo así, como el agua. Como el agua del Miño indetenible, con su caudal magnífico que nos inunda de belleza cada día, porque estamos en Orense, estamos en Galicia, calidades. ¡Viva Cuba! ¡Viva Cuba! ¡Viva Galicia! Cuba, ¡viva! E así presentamos a nova portada da revista número 17, cando para nós é toda unha festa cada vez que sai un número, nesta ocasión dunha muller comprometida e que nos fala de esperanza. Aquí está o noso himno co que despedimos este ano.